Que tal están? Benvidos. Imos falar hoxe no noso espazo de deportes da S de Compostela, que a próxima fin de semana remata xa a competición na segunda división B. Farao no campo da Unión Deportiva Logroñés co obxectivo de acadar a súa primeira victoria fora da casa nesta campaña. Hoxe acompañanos Nacho, xogador da SD. Nacho, benvido, moi boas. Hola, boas tardes. Digo que o vosso último obxectivo é que neste derradeiro partido da competición poidades acadar esa vitoria fora da casa, non? Non sei se é un tema ao que lle dades moitas voltas ou simplemente máis así de cara ao exterior. No, porque penso que, a pesar de xa estar acadado non o obxectivo principal da tempada, que era acadar a salvación, pois, bueno, penso que a ningún compoñente da plantilla lle gustaría non finalizar a tempada pois así, non? Sin nin sequera acadar unha vitoria, non, fora da nosa casa. Así que a vosa principal motivación, sacar un pouquiño polo menos esa espiniña, non? Porque como ti dis, o obxectivo ninguén se xoga nada, nin vos, nin eles, así que iso pode ser a vosa motivación. Sí, está claro, non? Eu penso que chegamos sin unha presión excesiva, sin ninguna, non? Porque eso, o obxectivo principal está acadado, pero sí que coa motivación pois de cando menos acadar unha vitoria, non? Aínda que non será moito, non? Unha vitoria en todo o ano fora da casa, pero así polo menos non rematar sin vencer fora. Polo menos algo simbólico, non? De que quede aí pois un polo menos unha vitoria quedou, que non. Sí, bueno, aínda que se poda dicir que foi unha temporada pois eu creo que bastante mala fora de San Lázaro, pois cambia moito, non? Eso de decir que foi moi mala, que só ganaches unha vez, a pensar que nin sequera unha vitoria en todo o ano. Analizastes moito durante a temporada que pasaba fora da casa para que en San Lázaro forades tan fortes e logo fora da casa pincharades desa maneira, que foi un pouco que vos condicionou a temporada, a fin de contas, non? O feito de non puntuar todo o que deberíades fora da casa deixou vos nesa situación na táboa. Sí, o certo é que hai unha moi marcada diferencia, non? Entre o que pois a puntuación que se acadou na casa coa puntuación que se acadou fora. Outro día penso que comentaban que cos puntos da casa pois eran números de equipo de playoff. Pois creo que fora só fixemos 9 puntos, non? Que foron 9 empates. Pero bueno, eu penso sempre que ao final das tempadas pois cada equipo está onde se corresponde porque bueno, ao final eu creo que as tempadas son xustas. Sí que ao longo do ano pois nos pensábamos que houve moitos partidos nos que merecimos pois acadar victorias, pero sempre aparecían pois algún error noso, pois noutras ocasións sí que unha pequena falta de fortuna que eu creo que nos acompañou en varios partidos fora. Foi o que nos levou a esta situación, non? Que chega a última xornada e aínda non conseguimos gañar. Moitos partidos que ti tiveches que ver dende fora, porque supoño que non terías todos os minutos que ti quixeras. Non os tiveches, pero supoño que ti querías xogar máis. Como viviches ti a nivel particular a temporada? Bueno, pois inténtase levar da mellor forma posible, non? Está claro que un quere xogar sempre todos os minutos, bueno. Pero hai que ter claro, non, que nun equipo somos 22, só a metade saen de inicio. Bueno, se se repasa un pouco pois os minutos xogados de cada xogador ou pois as veces que quedou fora, pois ao longo do ano hai moitos xogadores, non, que viven épocas pois que incluso en un dous meses pois que non entran unha convocatoria, pero isto é algo do fútbol, hai que convivilo con elo. Bueno, estar sempre aí pois para de onde se pode, pois se é xogando máis ou menos, pois aportar sempre ao equipo e sumar, non, que do que se trata. Tocouche entón facer moitas análises como o que estamos falando agora dende a barreira, dende aí como se ven as cousas. Eres capaz de logo decirlle aos compañeiros, pois isto o mellor non terías que facer así ou o mellor estás caladiño, como se reacciona? No, pois sempre que, bueno, cando xogamos na casa sempre é a costume de ver os partidos no descanso pois baixar as charlas e sempre os xogadores, non, cando o que lle toca pois estar fora, pois sempre é o que che dicía, non, pois aportar no que se pode. E sempre se intenta pois comentar
pois cousas que se ven, porque dende fora vese todo moito mellor e é moito máis fácil, non? Despois cando estás dentro, pois todo pasa moito máis rápido ou parece que pasa máis rápido do que realmente pasa, vense menos espacios e bueno, moitas cousas, non? Entón, pois era un pouco tamén por aí, non? Que che decía que cando un está fora, pois sempre pode, aínda que non moito, pois botar unha man ou compartir, non, cos compañeiros. E que ademais tocouche estar aí nese posto, loitando por ese posto, co máximo goleador da categoría, que é Joselu, con 30 goles. Iso como se leva? Terá a Joselu aí ao lado? Home, hai momentos pois complicados, non ano moi longo, pero sí, a ver, está claro que non, Joselu, tal como foi recoñecido pola maior parte dos pois de adestradores rivais, de xente de outros equipos, que habitualmente pois cando se viñen a enfrentar contra nós ou nos íbamos a xogar fora, pois falaban de Joselu pois como o mellor dianteiro da categoría, non? Despois a nivel de números de goles, pois creo que é algo moi significativo, non? Xogadores pois que de equipos que están en playoff, que son os que lle siguen en número de goles, pois penso que o seguinte pois está como a 10 goles del, hai unha diferencia moi grande, entón pois nada, desfrutar de telo con nós, de do importante que foi para o noso equipo e da súa aportación, non? Ti aprendes algo cando iso, cando toca estar pois vendo o que fai outro compañeiro, un recolle algunhas cousas? Sí, sí, é que sempre, ademais era o que che dicía, non? Que cando estás fora vese todo moito mellor. Sempre se van aí aprendendo cousas, pois, a veces en adestramentos, sempre se vai aprendendo, é de todo o mundo, non? Os momentos que ti tiveches para saltar o campo, estás satisfeito co que puideches facer con eses minutos que che deron? Bueno, pois hai de todo, non? Hai partidos nos que participas pouquiño, pero sí, baste a sensación de que bueno, pois al mellor cumpliches esa función para que che introduciron no campo, non? Que é habitual, non, cando vas a entrar que Freddy pois che diga o que quere. Pois sí que en ocasións baste con esa sensación, non, de decir pois fixen o que se me pedía o que requería nese momento o partido, non? Porque aínda que xogues de dianteiro, a veces entras 5 ou 10 minutos, non se che pide, lóxicamente, se non, se acadas algún gol, pois magnífico, non? Pero a veces pois entras, pois intentas pois parar un pouco o partido, pois estar aí para baixar algún balón, para darlle salida ao equipo, pois para outras cousas, non? Pois sí que houve momentos da temporada nos que sí que te vas satisfeito, pero outros moitos nos que xoguei que, bueno, pois que te vas coa sensación de que non estuveches ben, de que podes facer moito máis ou de que esa función para que entraches pois non a cumpliches, non? Aínda encima tuveches un momento un pouco crítico nestes tres partidos que puideches xogar, houve afeccionados que pensaron que a túa celebración dun gol era unha burla, unha especie de burla, tiveches que explicar que ti celebrabas os goles así, non? Que cousas máis estranas pasan? Sí, a verdade é que, bueno, foi un capítulo que a verdade que era, se me din algún que me gustaría borrar da tempada, pois sería únicamente ese, non? Porque pero quedou aclarado, non? Sí, bueno, eu penso que sí, non? Que finalmente quedou aclarado. O certo que vamos, é que nin me imaginaba, non? Que sí que despois fríamente o pensas e dis que bueno, pois sí, podías entender así, non? Pero é que a verdade que cando fago, pois é que non o pensaba para nada, e pensar que, bueno, que me ia dirixir a afección do Compostela, que, bueno, da que me sinto parte, non? Ademais que eu creo que a afección do Compostela, si algo, por algo se caracteriza a afección que ten o Compostela, pois é que a súa fidelidade, non? Durante o longo dos anos, é que ademais que non só se queda en Sanazo, que viaxa, é unha afección que se desplaza sempre que pode, non? Eu penso que bueno, nos altibaixos que tuvemos durante a temporada, pois o único que nos podíamos facer era tentar traballar e agradecerlle sempre a afición o seu apoio, non? Para nada, algo así como que se intuía que eu fixera. Non se che pasaría nin pola cabeza, non facer nada así, como ti dis, contra a afición. No, é que, bueno, a veces, pois no fútbol profesional ves
cestos así dese tipo e tal, e bueno, a mí sempre me parece que o cara a afección pois sí, sí que che pode molestar a veces cousas ou pero bueno, tes que ter sempre moi claro que a afección tes que ter un total respeto, non? Porque bueno, eso vai dentro da profesión de futbolista ou de calquer outro deporte. Se ao final pois ti te podes adicar a un deporte, pois estar cobrando algo é simplemente porque hai xente que te sigue, que sigue ese deporte e que vai e está pois nos estadios ou nos pabillóns. Eu creo que, bueno, lle merecemos sempre un respeto absoluto, vamos, a xente que está aí. Pois aclaradísimo queda, porque ademais eu naquele momento pensei, vaya, coas poucas oportunidades que tes e aínda encima, cando faz algo ben, que se torzan as cousas nese sentido, non? Así que aclarado queda. Ti que valoración, xa cambiando de tema, que valoración farías da temporada? Unha temporada na que o Compostela estaba chamado a loitar por postos de arriba e acabastes loitando por fuxir do descenso. Como valorarías o que foi esta campaña? Sí, o certo que a tempada pois foi algo inestable, non? Tuvemos momentos nos que de moi bo xogo nos que os resultados pois ían acompañando e que parecía que sí que íbamos a estar aí arriba, outros nos que parecía que era todo un desastre, que pois non acabábamos de acadar resultados, o xogo tampouco era o bo que fora noutros momentos e que parecía eso que o equipo casi non ia poder sair de aí. Finalmente, pois, faltándonos a varias jornadas, pois conseguimos pois asegurar esa salvación. Bueno, claro, mellorou todo moitísimo e as sensacións, non? Pero eu valoraría a tempada como boa, boa no aspecto de que para min o principal era pois eso, acadar a salvación, que o clube, como institución, pois vaya acadando unha estabilidade, que eu penso que é algo que lle falta, bueno, dende fai moitos anos. Pouco a pouco ir asentándose e ir medrando. Hai que pensar que para estar nesta categoría unha superior, pois fai falla pois estabilidade, asegurar pois que entren empresas, a nivel económico pois que as outras aportacións, conseguir acadar unha masa social maior, porque sí que é certo que tan certo para min como que a xente que é do Compostela, que é socia, os afeccionados que o son agora, que fai anos que o son, son totalmente fiéis, son fiéis, pero o certo é que o número de socios ou os afeccionados de Compostela, en relación pois, co que existe esta categoría a nivel presupuestario ou unha maior, pois non chegan a ser demasiados, non? Ese único, quizáis, o único lunar, non, que ten o clube, non? Pois a falta de capacidade para atraer pois empresarios ou xente que aporte económicamente e de facer pois que o número de socios pois aumente, non, considerablemente. Bueno, ti serías un bo embaixador para esa campaña, non? Que ten o Compostela que puxo agora en marcha e que xa se remata dentro de pouco, porque o 30 de xuño é a data límite, así que Podenche poñer de propagandista, eh? No, non creo. Pero gustache esa idea que xurdiu no club, esa campaña? Sí, eu penso que é unha campaña que está ben, non? Que pode pois ter os seus efectos e pode, eu creo que alcanzarse resultados positivos con ela. Bueno, eu penso que o clube pois está, poderás estar ao mellor máis de acordo ou menos con medidas que toma, con pois haberá xente que pensa que pódense facer máis cousas ou mellor, pero eu creo que sí que está claro que o clube quere pois mobilizar un pouco a xente de Santiago, as empresas, e que quere pois revivir un pouco, non? Pois eses sentimentos, pois, pero bueno, hai que ter en conta que a cidade tampouco é moi grande, a situación económica na que estamos, é que, bueno, ademais aí estamos ora co Obradoiro tamén, co Santiago Futsal, entón non vai resultar fácil, non? Pero creo que o clube sí que eso, fai numerosas propostas e creo que está nunha boa liña. Bueno, a ver que se consigue con esa campaña. Hai quen pensa que tamén sodes parte responsable, pois que se o equipo conseguira estar metido, neste caso, en postos de playoff polo ascenso, porque a mellor a xente se animaba máis. Hai quen pensa que esta era unha temporada un pouco
de adestramento, entre comillas, non? Na categoría, pois para irse asentando un pouco, quizáis a que ven si xa se farán cousas máis importantes, ti para que lado te decantarías? Que responsabilidade tedes o plantel en todo isto? Ah, no, bueno, eu penso que, a ver, que para mí, vamos, dende o meu punto de vista, somos un equipo de fútbol, lóxicamente, canto mellor vai a situación, canto máis arriba estás, pois eso sempre chama xente, lóxicamente, non é mesmo estar en zonas de descenso que se agora estuéramos pois segundos ou terceiros ou primeiros, que sabes que vas a xogar un playoff de ascenso, pois está claro que a xente é moito máis fácil de atraela, de que se anime, non? Ti, Nacho, eres unha persoa tranquila, non? Vese che que non eres así de moito barullo, pero teño che que preguntar porque sabes que saíron certas informacións de que houve un momento de controversia do equipo por uns impagos, e non sei moi ben que pasou aí dentro do vestiario. Está agora a cousa calmada? Estades tranquilos todos? Sí, nós estamos tranquilos. Eu penso que, nada, simplemente, pois, ao longo dunha tempada, pois hai diferentes momentos, diferentes situacións que se dan. Bueno, pois hai moitas veces pois reunións con xente do club, se falan cousas sin maior importancia, non? Pois eso. Nos temos as nosas conversas, numerosísimos casos pois non trascendeu para nada, non se supo nada desas reunións, pero é algo habitual, non? Eu creo que a nivel de calquera empresa pois é igual, non? Pois trátanse os temas, falanse dentro da xente da empresa, pois en este caso, pois, sí, pois hubo unhas conversas, tal, parece ser que trascenderon, que quizáis se sacaron un pouco de contexto, non sei. Tampouco, eu un pouco polo que se comenta dentro do vestiario, non? Porque non acostumo a estar moi atento, non? Desos temas que saen de fora, a información que teño sempre a de dentro, pero bueno, penso que, bueno, así, o ambiente no vestuario é moi bo, creo que non hai ningún problema ni nada. Sorprendeuche que se lle dera tanto o bombo entón, non? A esa cuestión. Sí, xa che digo, non son moi consciente da dimensión que alcanzou, se alcanzou, se non. Pero bueno, un pouco polo que se comentaba, non? Do que se comentaba nos medios e tal, o que falaban os compañeiros. Sí, eu creo que quizáis, pois, o descoñecemento do que se tratou, da situación, como se ve de dentro, pois levou un pouco a, non sei, ou a malinterpretar, ou a evaluar mal, non? Ou a darlle unha dimensión que quizáis pois non ten de dentro. Bueno, agora que xa remata a temporada, como decimos, a próxima fin de semana coa Unión Deportiva Logroñés, hai que comezar xa a pensar no futuro, supoño que xa pronto comezarán a negociar con vos. A ti que che gustaría que pasara? Porque non sabemos que che van ofrecer, nin nada, pero o que che gustaría? Gustaría che continuar no Compostela? Bueno, o primeiro que me gustaría era o futuro inmediato, sería gañar, non? En Logroño. Iso por suposto. Gañar en Logroño é que quede pois unha boa imaxe do Compostela e bueno, se algún aficionado pois anima, que é que sempre hai, non? Sempre que vas fora, aínda que sea a viaxe máis longa do ano, todo, pois sempre hai alguén que nos ven a apoiar, bueno, como che dixeron, que é moi de agradecer eso. Eso é o primeiro, a partir de aí, pois, supoño que continuaremos adestrando pois, ata finais de mes, non sei se exactamente ata o día 30 ou 31, pero, bueno, a partir de aí xa se verá. Pero, de momento, o futuro inmediato, eso, o único que pensamos é pois, en acadar esa vitória, non o domingo. Non queres aínda empezar con líos na cabeza, non? De si isto, si o outro, si para aquí ou para lá. Mellor estar tranquilo, polo menos unha semaninha máis, non? Sí, é que o certo para min é o que menos me gusta, non? Do fútbol e do que rodea o fútbol, non? Toda esta época de comentarios, de rumores, é algo que non me gusta para nada, xa se verá, pois, cando se traten esos temas, pois, a situación que se dá, ou, pois, o que xa que valorar, hai tempo, non? De feito, para mí xa é unha época demasiado longa, non? Ademais, esta temporada que remata tan pronto que imos comezar moi pronto con eses rumores. Así que, como dicimos, a desfrutar desta última semana, deste último encontro, galla que gañedes. E, Nacho, moitísimas grazas por vir ata aquí, que teñas moita sorte. Nada, moitas gracias a vos. Nos voltamos mañá, como sempre, con máis deportes. Graciñas por atendernos.